愛している恋しているまるでアイドルラップの中のような脳細胞の経済学その愛の国ぶっ込み耳は盲目になるアイマスクをつけるような自分に対しての妄想冒涜行為アイドルコラージュ寸前痛い最大者も媒体関係者も関係ない嘘つきになりそうな自分にバイバイどこまでも進むかれることを恐れながらまだ先を見据えていくのかどうかまたその感覚を忘れませんようにBueno, boas tardes a todas e a todos nunha nova edición do Bunka no Tomodachi. Como sabedes, é un ciclo de charlas sobre manga, anime, poesía, cultura xaponesa. Eu son David Pazos, de Serial Experiments Lab. Podedes visitar a miña web serialexperimentslab.com, así como seguirnos ou seguirme nas diferentes redes sociais, tanto en Twitter como Facebook como Instagram. Hoxe temos como invitado a Miguel Pazos, que nos vai a falar sobre turismo relacionado co mundo xaponés, desde o orientalismo, pasando por turismo cinematográfico, turismo fílmico, en fin. Miguel Pazos é licenciado en Xeografía pola Universidade de Santiago, a día de hoxe é doutor en Xeografía. A súa tese xira en torno á mobilidade da poboación en Galicia Occidental, o eixe urbano atlántico galego, e ademais é director do CETUR, e a súa liña de investigación xira tamén ao redor da xeografía do transporte e a xeografía do turismo. Para comezar, imos a poñer unha pequena introdución.愛している恋しているまるでアイドルラップの中のような脳細胞の経済学その愛の部分ぶっ込み耳は盲目になるアイマスクをつけるような自分に対しての妄想冒涜行為アイドルコラージュ寸前痛い最大者も媒体関係者も関係ない嘘つきになりそうな自分にバイバイ進むかれることを恐れながらまだ先を見据えていくのかどうかまたその感覚を忘れませんようにBueno, como podedes ver, a charla xira en torno ao turismo otaku. Comezará Miguel falándonos de uns aspectos que me parecen bastante significativos para comprender do que se falará despois acerca do propio movemento do turismo otaku experiencial, que desde Occidente vemos como algo exótico y
y excepcional. Decía Lafcadio Heard, que era un orientalista británico, que para comprender a beleza dun xardín xaponés é necesario entender, ou polo menos aprender a entender a beleza da pedra. E polo tanto, esta frase creo que marca un pouco o inicio da charla que dá comezo agora mesmo con Miguel. Bueno, pues, moi bons días a todo o mundo. Moitas grazas, David, por convidarme a estas xornadas. O primeiro que hai que decir é, efectivamente, como dixo David, eu veño do mundo académico e xa sabedes que os académicos a veces parece que, dá a sensación de que vivimos un pouco no noso propio mundo, ¿no? Pero espero que non sexa esa sensación que levedes, ¿no? A min o que me interesa sobre todo do evento que estamos realizando hoxe é o seu significado turístico e cultural, ao marxen de que, por suposto, sigo a trayectoria de David desde hai moito tempo e desde logo que me parece moi interesante todo este ciclo que se está organizando, ¿no? Por que turismo? Pois porque o turismo seguramente hoxe en día é unha das actividades económicas, sociais e culturais que teñen máis importancia. E entón, claro, enlazar eses dous mundos, o mundo do manga, do anime, do otaku en xeral, ¿no? Co mundo do turismo, creo que ten ten moito sentido, ¿no? Vou dar unhas pinceladas, polo tanto, que creo que poden enmarcar de algún xeito todo isto do que estamos falando, ¿no? E en primeiro lugar, gustaríame reflexionar sobre o concepto de orientalismo, que é un concepto que acuñou nun libro Edward Said, un famoso, un destacado intelectual que reflexionou sobre estas cuestións, ¿no? E Said o que decía é que o concepto de orientalismo realmente é un concepto acuñado desde Occidente, ¿no? É dicir, Occidente inventou Oriente de algún xeito, ¿no? Inventou Oriente como un sitio diferente, como un espello donde mirar un reflexo diferente, distorsionado, donde de algún xeito buscar algo distinto, no que exótico, co cal escapar un pouco da rutina, escapar dunha orde que se comprendía, dunha orde burguesa sobre todo. Estamos falando do século XIX, e Oriente aparece como unha construcción moi romántica, vinculada ao movimento romántico, movimento do imprevisible, a todo o que ten que ver con improvisación, con falta de racionalidade, en contraposición co noso mundo occidental, burgués, do progreso, da revolución industrial, etc. Oriente aparecía como un gran caixón desastre, realmente, donde cabía todo, ¿no? Entón, esa mirada sobre Oriente empeza no século XIX. Podemos decía Said, que é un constructo cultural a medida dunhas determinadas élites tamén, ¿no? É dicir, son as élites cultas de Europa as que construen este relato, como se diría hoxe en día, esta historia, este storytelling, ¿no? De tal xeito que, desde o meu punto de vista, o concepto de Oriente realmente podemos decir incluso que non existe, ¿no? Que non existe como tal. Un pouco forte decir que non existe Oriente, ¿no? Pero realmente é como África, ¿no? Existe África. Sí, nomeamos como África un continente, pero Marrocos non ten nada que ver con Uganda, ou Egipto non ten nada que ver con Namibia, ou Chad non ten nada que ver con Senegal, ¿no? Entón, nese sentido, Oriente tamén lle pasa un pouco o mesmo. É un concepto creado desde Occidente para o noso divertimento, de algún xeito, ¿no? Claro, desde o Oriente Próximo, digamos, Terra Santa, Palestina, etc., ¿no? Todo o que era o lugar dos antigos fenicios, hasta o lonxano Oriente, pois imaginadevos o que hai por aí, polo medio, ¿no? É dicir, eso é ingobernable con un solo concepto, ¿no? É dicir, toda a ruta de Marco Polo, etc., ¿no? Marco Polo ia a Oriente, pero, claro, atravesaba toda Asia, ¿no? En fin, que Oriente, para min, é un constructo que ten sentido precisamente porque é algo impreciso, ¿no? Como vedes aquí, o título do libro de Sede, Orientalismo, concepcións occidentais
do Oriente, ¿no? Vale, a maiores temos que citar por lo menos a tres grandes figuras do pensamento actual, contemporáneo, que son Castells, Bauman e Chul Han, ¿no? O último deles é precisamente oriental, surcoreano, e non o traio aquí porque sexa surcoreano, sino polo que el pensa, polo que di da sociedade actual, ¿no? Digamos que todo o movimento digamos de recreación da cultura xaponesa, o movimento otaku, ao igual que outros movimentos culturais que en principio xurden como algo minoritario, responden a unha forma de reacción fronte á globalización. Isto explica moi ben Castells, e o que foi ministro de universidades, e di que estamos nun mundo onde a religión perdeu moita forza e o individuo sinte unha perda de valores, unha perda de identidade, e polo tanto ten que buscar outras identidades novas, ¿no? Identidades laicas, que en moitos casos son constructos que el mesmo se fabrica a súa medida. Bauman falaba do mundo líquido, das inseguridades, de que nada é sólido. Temos o concepto do local, de conceptos globais en mundos locais, desa conexión entre as dúas escalas. E logo, o que decía Castells, comunidades de resistencia, identidades de resistencia e comunidades. Digamos que un grupo construye unha comunidade á carta, ¿no? Nun mundo onde Internet favorece eses contactos entre persoas afíns, con gustos afíns, con intereses comuns. É moi fácil construir comunidade. As comunidades antes eran comunidades vinculadas pola proximidade xeográfica, co territorio como un pegamento, é dicir, nos relacionábamos cos nosos veciños, cos nosos, digamos, coa xente que vivía cerca de nós, coas que víamos todos os días, nas cafeterías, nos bares, na rúa. E hoxe en día isto xa non é así. Necesariamente non temos por que ter o maior contacto con quen temos máis cerca, sino que nos movemos a través de comunidades, en moitos casos enlazadas a través das novas tecnoloxías. Bueno, Miguel, de feito, xa que mencionas a Bauman, que é un dos meus pensadores favoritos, coa súa teoría ou coa súa tese do mundo líquido, creo que está máis vicente que nunca, posto que en concreto para o tema que se está tratando hoxe aquí, creo que é moi importante esa falta de desapego entre individuos e sociedade, na cal as relacións tanto de parella como de amizades non son tan longas como eran fai 20, 30 anos, e polo tanto supoño que iso repercute a hora de facer turismo. É dicir, entendo que se pode diferenciar entre o turista e o viaxeiro. Pode ser así. Sí, realmente un pouco vamos nesa liña, ¿no? E é un pouco así, bueno, é moi así, ¿no? Realmente o turismo contemporáneo entra dentro de esquemas baumanianos de superficialidade, de liquidez. Cada vez viaxamos máis. Bueno, estou falando do mundo prepandémico, claro. Esperemos que agora podamos deixar a pandemia definitivamente atrás, pero sí, efectivamente o que se detecta é que a xente viaxa cada vez máis e as estadías que fai a xente son cada vez máis curtas. É como unha especie de picoteo, ¿no? Entón, temos que distinguir entre turistas e viaxeiros. En principio, todos nos definimos como viaxeiros. Calquera de nós decimos, non, eu son viaxeiro, non son turista. Pero, en calquera caso, todos nos comportamos dun xeito moi semellante e tendemos, sobre todo, a ser turistas máis que viaxeiros, ¿no? É dicir, todos nos creemos seguramente diferentes, pero todos tendemos a ser moi semellantes, ¿no? Entón, claro, hai un consumo de lugares, ¿no? Hai, por exemplo, John Urry falaba de consuming places, ¿no? Consumindo os lugares, ¿no? Etiquetando lugares, coleccionando lugares, geolocalizando lugares, poñendo nas redes sociais lugares, ¿no? E isto é un pouco algo que sí sucede, ¿no? Logo, claro, temos que pensar que o turismo ten unha importancia crecente na economía mundial. Por exemplo, en Galicia supón máis do 10% do PIB e que é unha actividade prescindible
porque evidentemente podemos prescindir dela, isto vímolo na pandemia, ¿no? É dicir, podemos vivir sin turismo, ¿no? É dicir, outra cosa é que vivamos ben, non podemos vivir sin comer, por exemplo, ¿no? Ou sin beber, pero sí, ou sin dormir, pero sí podemos vivir sin turismo, ¿no? En cambio, desde o noso punto de vista e no noso sistema de valores e na nosa vida diaria, o turismo xa é algo imprescindible, está asumido como unha necesidade dentro da nosa formación e da nosa vida e das nosas aspiracións, ¿no? E o que facían os turistas antes e o que fan agora, bueno, pues nesto tamén hai que decir que hubo un cambio moi drástico. Antes o turista basicamente era un turista pasivo que quería comer, tomar o sol, dormir e descansar. E hoxe en día o turismo máis ben é todo o contrario, ¿no? Sigue existindo ese turista tradicional, pero non é de extrañar que esa xente que volva de facer turismo máis canso do que foi cando marchou, ¿no? Porque o turismo consiste en ter vivencias, en ter experiencias, en facer un pouco digamos, de o que non faz no día a día, ¿no? E iso só podes facelo implicándote e, por suposto, sendo moi activo e moi activa na túa forma de facer turismo, ¿no? Por eso falamos do turismo vivencial, do turismo experiencial, do turismo en xeral contemporáneo, ¿no? E cal é o futuro do turismo pandémico? Bueno, eu penso que pode ser moi semellante ao que era antes, pero tamén temos que ter en conta o contexto no que estamos de crise enerxética e isto non sabemos a día de hoxe en que medida pode condicionar. Desde logo, a día de hoxe está afectando, sin dúbida, pero veremos a ver como evoluciona. Importancia enorme do turismo urbano tamén, no turismo. Antes era un turismo moito máis de praia, fundamentalmente, clara dimensión cultural. Hai segmentos que viaxan de por sí, cousa que non pasaba antes, ¿no? Sobre todo a xente, os chamados millennials e outras generacións, que cada vez a xente viaxa máis xoven e estivo en máis países xa con 30 anos que a mellor os nosos pais, os nosos avós en toda a súa vida. E a viaxe non é solamente o momento da viaxe, tamén é un momento que se recrea antes, durante e despois. No caso dos otakus, probablemente esa viaxe é a culminación de moitos anos de preparación e de moitos anos de soñar con ir a Xapón, con ir a Tokio, con ir aos lugares de referencia, ¿no? Bueno, e despois tamén, claro, as viaxes compartes nas redes sociais, sobre as viaxes escríbese, publicanse fotografías, vídeos, etc., ¿no? Logo, tamén hai que pensar que as novas tecnoloxías desempeñan un papel básico porque a xente autoorganízase. Viaxes a carta, sabáticos, viaxes da miña vida, por exemplo, ¿no? Todo o mundo escoitamos decir, bueno, esta é a viaxe da miña vida para que me preparei, etc. Logo pensemos que hai nómadas digitais e pensemos que os patróns clásicos mudan e multiplícanse moitísimo. Xa non hai unha sola forma de viaxar, hai moitas formas de viaxar. Hai xente que está viaxando constantemente, que leva 3 anos sin estar no seu domicilio, son os nómadas digitais. Hai xente que aforrou durante moitos anos e nun mes gasta todo ese dinheiro que aforrou durante, a mellor, 10 anos da súa vida. É dicir, que son as viaxes moi buscadas, moi perseguidas e moi soñadas, ¿no? Isto tamén é algo que sabemos, a viaxe contase en tempo real. De feito, os bloggers e os travel bloggers e os escritores de viaxes realmente están nos contando cada vez máis en tempo real as viaxes, ¿no? O concepto antes era de guías, libros. Un iba a unha librería e decía, deme unha guía de viaxe de Xapón, ¿no? Hoxe en día, por suposto, sigue habendo guías, pero a maior parte da xente xa non se informa a través deses libros, porque os libros enseguida pasan de este tipo de libros con información práctica e útil, enseguida caducan, digamos, ¿no? E ademais, para que pagar por algo que temos gratuito na rede, ¿no? Prosumidores, todos todos creamos e consumimos contido. Bueno, aquí hai que decir que eu tampouco estou totalmente de acordo con que non se compren guías, ¿no? Creo que a guía de viaxe e os libros de viaxe son produtos refinados, produtos moi acabados, e anímovos a que sigades comprando guías de viaxe, É dicir, tampouco é o mesmo un libro como produto de viaxe ou un libro, unha novela de viaxes ou un libro de narrativa de viaxes que a información que podemos sacar de páxinas web, ¿no? Pero bueno, o certo é que a xente cada vez máis adquire a información dese xeito, ¿no? Creadores de contido, literatura de viaxes, youtubers, prescriptores, embaixadores,
hai moitas audiovisuais, hai canais de viaxes, influencers, travel bloggers, non estou contando nada novo, todos o sabemos. Hai un ecosistema digital que está nutríndonos de información constantemente e que reemplazou totalmente a ese mundo que había antes, ¿no? Bueno, realmente hai unha cuestión fundamental para moita xente. É moi importante a súa imaxe, a súa presenza nas redes sociais, e nese sentido hai autores como Foncuberta que nos falan da furia das imaxes, ou outros que nos falan da cara da nova fotografía digital, ¿no? É dicir, para o turista é moi importante a fotografía e o vídeo, por suposto, ¿no? Entón, casi se dá esa paradoxa de que o mundo real soe ser máis menos atractivo incluso que o mundo representado. Isto é como unha especie de perversión, ¿no? Pero o mundo real donde nós transitamos e no que vivimos é un mundo fugaz, é un mundo que se vive e se consume no momento. En cambio, o outro é un mundo que queda e que se pode viralizar, que se pode difundir e que de algún xeito está estetizado, ¿no? Está estetizado porque podemos dedicar tempo a presentar unha fotografía ben ou a difundir unha determinada imaxe. Polo tanto, pasa isto, estamos cada vez máis vivindo nun mundo híbrido entre o real e o virtual. Despois, xa centrándonos un pouco máis en o que sería a visión máis turístico-xeográfica sobre a cidade xaponesa, bueno, eu tiven a sorte de ir ao Xapón no ano 2005. Tiveramos un congreso en Tokio, na Rikyo University, e bueno, as miñas visións da cidade, pois a verdade son, ainda recordo hoxe, no? Evidentemente, o primeiro que experimenta un occidental ali é unha sensación bueno, sorprendente, un pouco como a película Lost in Translation, que supoño que todo o mundo viu, pero é esa sensación de desconcerto por un mundo que funciona como un reloxo, pero do que non comprendemos as lóxicas, porque precisamente, e retomo a idea do que decíamos ao principio, o orientalismo, ¿no? Esa sensación, ese buscar algo distinto, ese buscar escapar da rutina, pues, cando vimos a Xapón realmente sí que o notamos, e por eso penso que é tan atractivo, porque é un mundo moi diferente, ¿no? E logo tamén ten a ventaxa de que está occidentalizado en canto a digamos, ao sistema económico, ¿no? E a uns determinados patróns de funcionamento que nos fan que consideremos a Xapón un país formalmente en moitos casos occidental, ¿no? É dicir, a forma de vestir da xente, vemos a xente con traxe e corbata, a economía é unha economía capitalista total, como aquí, os transportes son puntuais, a cidade funciona, é dicir, un país moi organizado, pero logo hai outras cousas que son moi exóticas, son moi distintas, son moi orientais e que realmente nos sorprenden moitísimo, ¿no? Para un occidental, pois eso, eu sempre me sorprendín cando fun e vin as máquinas de pachinko, ou no centro de Tokio vin toda a xente vestida de cosplay, establecimentos que vendían todo tipo de artigos xaponeses que para aquí son, bueno, inconcebibles, ¿no? E non entraremos en máis detalles, pero bueno, logo David seguramente que vos conta máis, ¿no? Bueno, para empezar, a propia toponimia, a propia lingua xaponesa, os iconos, os letreiros, todo realmente é moi distinto, ¿no? E iso tamén o di o filósofo Alain de Botton no seu libro A arte de viaxar, un libro que vos recomendo moitísimo, que o primeiro que chama a atención a unha persona cando viaxe, cando chega ao aeroporto, son os rótulos do aeroporto, ¿no? Ese idioma distinto, ese tipo de letra distinto nos cartaces, o color dos rótulos, os pictogramas, todo eso, evidentemente, no caso de Tokio é espectacular, ¿no? Ikebukuro Futamata Koban, ¿no? Bueno, pues eso, solo eso xa merece unha fotografía, ¿no? Pero logo vas á estación de Shinjuku e quedas realmente, bueno, atónito de ver pues, unha estación con varios centos de milleiros de viaxeros cada día. Hai quen di que pasan 2 millóns de viaxeros cada día, non sei se iso será unha exageración, pero pode ser que non. Eu vin como empuxaban a xente nos trens, nos vagóns de tren para poder pechalos. E logo, sobre todo, a sensación que me deu de Tokio é que é unha cidade multicéntrica ou policéntrica, ¿no?
aquí temos moi claro que, digamos, as cidades teñen un centro moi claro, e Tokio originalmente tamén o foi, en torno ao Palacio Imperial, non? Aquí tedes unha imaxe miña en torno ao Palacio Imperial, pero logo a Tokio moderna é unha cidade que desbordou completamente todo iso, e é unha cidade con moitos polos, con moitos barrios, con moitos lugares centrais dentro dela, non? Entonces é unha especie de como de xungla urbana. Vedes aquí esta imaxe, vedes as alturas dos edificios son moi dispares entre sí, non? Logo é unha cidade que non se acaba nunca. Recordo o traxecto do aeroporto ao centro da cidade, non? Creo que aterramos en Narita, me parece, e realmente, pois, bueno, un traxecto de casi unha hora e pico, decir, bueno, logo a sensación tamén de non entender, non? Porque a veces non todo está en inglés, e bueno, eu xa digo, nunca, sinceramente, non son unha persoa que ata o momento actual realmente nunca me metín en profundidade no fenómeno do manga, pero sí o vivín indirectamente de cerca, e realmente sí que me quedei moi impresionado co que vin, non? Lembro que no ano 2005, por exemplo, en España aínda non era nada habitual que os teléfonos se conectasen a internet, non? E estábamos co 3G, me parece, todavía, non? E ali xa todo o mundo tiña o seu teléfono con conexión a internet. Non existía Twitter, nin Instagram, nin nada, pero era xusto un momento no que a xente empezaba a poder navegar por internet polos móviles. E lembro ir a unha cervecería e falar con xente local de ali, e enseguida buscaban todo no móvil, en internet e tal, e nos mirábamos e decíamos, pero isto como pode ser, non? Porque realmente aquí esa non sucedía. Tamén me lembro de que era unha cidade que como é moi compacta, en altura, os edificios había bares en altura, cafeterías en altura. É dicir, teño unha serie de experiencias moi interesantes, ou as autoestradas en varios niveis, as gradas, non? Como se iban as rampas das autoestradas metendo polo medio dos edificios, etc. E sobre todo unha sensación de ser algo, de estar nun entorno moi urbano, non? Moi urbano, moi anónimo, pero salpicado de unha grande identidade, non? De ser unha cousa un pouco contradictoria, pero ali veíase claramente, non? Estás en un lugar moi anónimo, moi urbano, moi contemporáneo, pero ao mesmo tempo con unha gran personalidade, e logo había un sentimento de vida, de alegría polas rúas, non? Debía ser no centro sobre todo, que había moito turismo e moita xente en plan festivo. Estamos falando tamén do mes de agosto, non? Pero basicamente esas son as miñas vivencias de Tokio, e creo que nese contexto hai que entender o turismo otaku, que eu creo que no fondo é unha especie de peregrinación aos santos lugares, santos entre aspas, ¿no? que nutren a imaginación de moita xente que está toda unha vida aficionándose. Evidentemente, cando un empeza a aficionarse por algo, só aficionarse de adolescente ou de xoven, etc., e non só ter os recursos económicos para viaxar, pero máis adiante, se conserva esa afición, a viaxe acaba sendo unha promesa que un se fai a sí mesmo e que acaba cristalizando, ¿no? E iso dá lugar a este tipo de turismo, ¿no? Que eu creo que é unha forma moi contemporánea de enfocar a cultura e a sociedade, ¿no? E xa, pola miña parte, vou terminando. Hai turismo inducido polo cine, literatura, cómic, manga, anime. Todos sabemos que cada vez máis a xente viaxa aos lugares onde se rodou unha determinada película ou unha determinada serie. Por suposto, de Xogo de Tronos todos o sabemos, o de San Juan de Gaztalugache no País Vasco, pero sabemos de sobra que a xente peregrina tamén a Nova Zelanda para ver os lugares do Señor dos Anéis. A literatura é exactamente igual, non? É dicir, hai xente que vai a San Petersburgo para ver os lugares de Crimen e Castigo de Dostoyevsky, non? E eso, o sea, ese tipo de turismo sempre existiu. Que sexa máis ou menos digamos, masivo ou non, bueno, eso é outra cousa, pero eso sempre existiu, non? Que é o que sucede? Que as novas tecnoloxías e a necesidade que ten a xente de dar contidos e de crear contidos xenera cada vez máis esa necesidade, non? Polo tanto, eso sempre existiu, evidentemente, e a ruta rosaliana, por exemplo, visitar os lugares onde viviu Rosalía de Castro, eso toda a vida se fixo ese tipo de turismo, solo que agora é masivo, non? E logo, os turismos culturais cada vez son máis específicos. Isto está moi en relación coa segmentación, non? Consumimos produtos cada vez máis segmentados e máis específicos, á carta, non? A diferencia entre un xornal generalista e as redes sociais nas que nós seleccionamos a quen seguir.
desvirtualizamos mundos virtuais. Realmente ir a Xapón a facer turismo otaku non deixa de ser unha desvirtualización igual que duns lugares, igual que unha comunidade virtual un determinado día fai unha quedada e se desvirtualiza a xente, no? Bueno, pues, os otakus van a Xapón e desvirtualizan eses lugares que coñecían a través dos medios, pero que por fin poden ver, no? Eu creo que é unha experiencia semellante, no? É o paso dun mundo virtual a un mundo real, no? Neste sentido é ao revés, pasar do virtual ao real, cando moitas veces o que facemos é o contrario, no? Logo tamén creo que é imposible evitar facer referencia a determinadas parafilias da sociedade actual, no? O coleccionismo, a especialización, a obsesión, no? Unha certa perversión tamén, no? En determinadas formas de facer, bueno, de materializarse este tipo de turismo compulsivo, ao mellor, si cadra, de visitar lugares, pois eso, de xogo, como as salas de pachinko, outro tipo de lugares, no? Os cafés de cosplay, é dicir, bueno, de algún xeito é unha especie de, pois eso, de obsesión, pero é que moito do turismo actual vai nesa liña, é dicir, a semana pasada estiven con xente que está traballando no tema do turismo de eclipses, que se me diredes non ten moito que ver con isto, quitando que Xapón é o país do sol nacente, e claro, hai todo un mundo de turismo vinculado a eclipses, de cazadores de eclipses que van por todo o mundo, e é que eso, unha vez que entras aí, é un mundo en sí mesmo, ¿no? É dicir, o mundo de hoxe, sabedes que hai nicho para cousas moi concretas e moi específicas, e hai moita xente traballando nesto, e hai moitísimas referencias, exactamente igual que o turismo otaku, porque para min, que isto é un tema máis ben, non é un tema central para min, é un tema máis ben lateral, ¿no? Evidentemente, cando entrei na rede para ver un pouco a cantidade de teses, de traballos fin de grado, de máster, artigos de investigación, recursos de turismo otaku que había, quedei realmente sorprendido. Sabía que había moito desto, pero quedei realmente sorprendido, e así yo dixen a David, da cantidad de información que había, ¿no? Porque, bueno, diste, bueno, pues será un tema que sí, que está de moda, ¿no? Pero non é que este de moda, é que está sendo un tema absolutamente masivo, ¿no? E hai moita xente traballando este tema desde Latinoamérica, desde Perú, desde Colombia, desde todas partes, ¿no? Sí, o sea porque Latinoamérica é un punto no que se concentra moita xente aficionada ao manga, ao anime, á cultura japonesa, precisamente pois países como Perú, Chile, Venezuela, Uruguai, que están bastante preto de Xapón en canto a tempo de viaxe, teñen auténtica obsesión coa cultura xaponesa. Eu sempre ímonos cambiar de sitio, sí. se non vos importa. Eu sempre comezo as charlas sobre o mundo xaponés e o mundo otaku citando a Paul Éluard, ese filósofo, pensador, poeta francés que nun momento dado dixo que existen outros mundos pero están neste. E precisamente é o que ocorre con Xapón e é o que nos ocorre a nós cando visitamos Xapón. Xapón a priori é un mundo exótico, e efectivamente é un mundo exótico, é un mundo diferente. Cando un chega, como ben decía Miguel, ao aeroporto de Narita, o primeiro que ve son os letreiros, a xente indo en motociclos, saludando, mostrándose contentos e felices, con un montón de chapas que dan ganas ás veces de poñerlle outra para poñer a puntilla, ¿no? Claro, nós sempre vemos a cultura xaponesa dende o mundo occidental, dende ollos occidentales,
como ben dicía Miguel, Oriente non existe como tal, co cual non comprendemos a idiosincrasia dos países, a transformamos e de alguna maneira non só mitificamos, sino que a reducimos a certos elementos que ao mellor non se corresponden totalmente coa realidade do propio país, como por exemplo o Xapón. A mí gustaríame poñer como exemplo, antes de comezar a falar do turismo otaku, a unha autora, a unha artista que se chama Yayoi Kusama, que fai instalacións e experiencias inmersivas, sensoriales. Esta muller, naceu en Xapón, sempre sentiu unha inquietude polo debuxo, por debuxar círculos, por mostrar a parte máis psicodélica, surrealista, brutalista do mundo do arte. Nun momento dado lánzase ao mundo occidental e decide emigrar a Estados Unidos. Isto para un xaponés ou para unha xaponesa neste caso ten un hándicap, e é que cando un xaponés chega a un mundo que non é o seu, sufre como moitos outros ou como moitas outras persoas racismo, malas miradas, en definitiva, a súa vida dende que chegou a Estados Unidos non foi fácil. Sen embargo, conseguiu facerse un oco no mundo do arte contemporáneo ata tal punto que, fai pouco, fará un ano e medio, saiu un documental sobre Yayoi Kusama, na cal se conta como Andy Warhol, o gran reputado artista beat da época dos 60, 70, lle roubou moitas das ideas a Yayoi Kusama facendo as propias, o que fixo que esta muller tivera que ingresar hasta nun centro psiquiátrico, que é no que segue vivindo desde os anos 80. Actualmente Kusama está considerada unha das nais digamos que do panorama artístico pictórico xaponés, dos máis importantes non só o Xapón, sino tamén a nivel mundial. A súa visión traspasa fronteiras. Moitos artistas manga, moitos artistas anime a teñen como referencia, sobre todo para animes de carácter experimental, non tan mainstream como se soen ver en cadenas públicas ou máis generalistas, non? Que ao mellor aquí non chegan ata España tanto como algúns quixéramos, pero a día de hoxe pódese visitar en Tokio o seu estudio, ver as súas obras. En definitiva, digamos que é un artista que enlaza tamén moito con Haruki Murakami, que ten colaborado facendo anuncios para Louis Vuitton e que ten unha clara influencia en Yayoi Kusama. Por suposto, Xapón ten unha cantidade de centros neurálxicos nos cales poder facer que a tua visita ou a vosa visita sexa unha experiencia única e irrepetible. Proba disto é o turismo fílmico. Podemos ver nunha primeira imaxe
a Scarlett Johansson en Lost in Translation. É unha foto, aínda que non apareza, é unha foto tomada cerca do cruce de Shibuya, que é un dos puntos máis visitados de Tokio e de Xapón. Por outra parte, temos nunha segunda foto o cartaz luminoso dunha empresa que se chama Glico, que nos anos 50, 60 xa é un icono pop, non só a nivel Xapón, sino tamén a nivel mundial, e polo tanto todos aqueles e aquelas que van a Xapón e a Tokio pois queren visitar ese cartaz luminoso xigantesco da marca Glico, dun home levantando as mans co típico sol nacente vermello ao fondo. Cabe destacar que Tarantino bebe moito tanto da filmografía xaponesa de serie B como do manga e do anime, e así non lo fixo notar, por exemplo, na súa dualoxía Kill Bill, ensinando peleas con sables samurais nuns entornos naturais increíbles como é o bosque de bambú en Kioto, xusto casi ao lado, preto do Palacio de Ouro. Entonces, logo hai outras películas españolas, incluso como Viaje a los Mundos de Tokio de Isabel Coixet, remakes de películas míticas xaponesas, e por suposto tamén se poden visitar tanto en Tokio como en Kioto estudios cinematográficos icónicos nos cales se rodaron grandes películas como por exemplo Os Sete Samurais, como Godzilla, etcétera, etcétera. Entonces, digamos que é un reclamo para certo sector para viaxar a Xapón e coñecer eses sitios nos cales se rodaron determinadas escenas de algunhas das películas máis coñecidas das últimas décadas. Perdona, ¿puedo decir algo? Sí. Sí, un pouco insistindo nesa idea, é un pouco que comentábamos antes, ¿no? De algún xeito o turista contemporáneo e a turista contemporánea o que buscan é desvirtualizar lugares, ¿no? E sobre todo facer o check-in neses lugares, ¿no? É moi importante estar aí, é moi importante porque é un marcador de prestixio, ¿no? É dicir, as viaxes no mundo actual son un marcador de prestixio, ¿no? Realmente antes o marcador de prestixio podía ser ter un cochazo, ter un palacio, siguen sendo, claro, en moitos ámbitos, ¿no? Pero en determinados grupos e en determinados ámbitos sociais realmente o prestixio ven dado das experiencias, das viaxes, dos recursos que un ten, ¿no? Para moverse polo mundo. Nese sentido, evidentemente, os produtos culturais teñen unha influencia crecente no prestixio, ¿no? E visitar eses sitios e conseguir transmitir a idea de que un estivo aí e xenerar un certo efecto de, bueno, non vou a decir de envexa, ¿no? Porque, bueno, non sei si en algúns casos sí que se pode decir deso, ¿no? A xente sube imaxes, bueno, vou dar envexa aos meus colegas, ¿no? Bueno, non queremos facer eso, pero no fondo algo deso hai, ¿no? A todos nos gusta decir, estou aquí, mira que ben o estou pasando, ¿no? Entón, en ese sentido, o que decíamos, é un marcador de prestixio, ¿no? É unha sociedade que dá moita importancia á experiencia e á imaxe dese lugar, ¿no? Entón, claro, si eso unimos coa profusión de series e de películas que todos coñecemos, pois eu creo que é fundamental. E logo, que o que acaba de decir David, o xeito de interesarte por un país, por unha cultura, moitas veces ven dado por unha película, ¿no? Eu, por exemplo, vin a película que se mencionou antes, Lost in Translation,
e para min foi todo un descubrimento, non? Porque me ofreceu unha imaxe de Xapón que eu, bueno, pues nunca reparara, non? Dicir, de algún xeito ti tes eso presente aí, sabes que Xapón é unha realidade distinta, pero ese desconcerto que sufren dous occidentais nese Tokio nocturno, non? Que logo acaba pues eso, en toda unha historia que non vou facer spoiler, pero eso é moi suxerente, é dicir, é o cine como porta de entrada, como porta de aprendizaxe, e o cine como unha especie de cebo para acceder á cultura dun país. Ben o saben os países e as cidades que teñen, porque todos os países e as cidades máis importantes teñen Film Commission, non? As Film Commission, por exemplo, Santiago de Compostela ten Santiago de Compostela Film Commission. Isto que é? Bueno, pues é unha entidade que se financia con diñeiro público, que está encargada de captar películas e que facilita aos produtores a rodaxe de determinadas películas. Por qué? Bueno, pues porque se entende que dentro da promoción turística o feito de que unha cidade apareza nunha película fai moito máis ou mellor que 50 campañas convencionais. Tedes o exemplo de Vicky Cristina Barcelona, ¿no? Outro dos exemplos que sempre se poñen. Bueno, sí, pois é así, ¿no? Realmente, hoxe en día, as formas de facer marketing turístico van moito por aí, e o turismo fílmico tamén está en relación con que hai unhas estrategias moi claras desde os planificadores e os xestores do turismo das cidades, das comunidades autónomas, etcétera, para este tipo de cuestións. O igual que a película The Way, ¿no? De Emilio Estevez, ¿no? Bueno, pues eso fai máis ao mellor por atraer peregrinos e turistas ao Camiño de Santiago que ao mellor unha campaña convencional, ¿no? Entón, a veces este efecto está buscado polos propios responsables, polos propios políticos, etcétera, e outras veces ven de rebote, ¿no? É dicir, non sempre hai películas que fan moito por un territorio para que os turistas o visiten, que se fixeron ao marxen de todas estas dinámicas, e outras películas que foron feitas con unha intención moi clara de servir como cebos para a facer marketing turístico, ¿no? Entón, o tema do cine e das series realmente sí que é moi interesante, ¿no? Porque é promoción turística e nós non nos damos conta. Estamos vendo a película e a nos entran unhas ganas tolas de ir a Tokio, ¿no? Pero nós non sabemos ao mellor que hai detrás deso. Ao mellor hai unha simple casualidade, ou ao mellor é que algún organismo puxo moito diñeiro encima da mesa. Exacto. E está todo moi pensado para xenerar esa ansia de coñecer de repente Tokio, ¿no? Bueno, seguindo un pouco co turismo fílmico, acabo de recordar unha película de Ridley Scott, Blade Runner. Para min, Blade Runner, sempre se dixo que o boom polo mundo xaponés aquí en Occidente sempre foi o manga e o anime Akira no 89, 92. Sen embargo, creo que a estética de Ridley Scott en Blade Runner, con esas noites luminosas, cos fluorescentes de fondo, con eses cepelíns, con esa choiva sobre as rúas mugrientas, casi unha cidade casi caótica, que podría recordar en moitos aspectos a ese Xapón suburbano. Eu creo que é a clave para empezar a que realmente empeza a marcar un punto de inflexión para que os occidentais queiran mirar hacia ese Xapón descoñecido que ata entón non existía para os nosos ollos. Por suposto, tanto manga de Akira como anime de Akira, que foron, digamos que o gran boom en Occidente, en España tamén, pódese decir que bebe, curiosamente, en moitos aspectos, dunha visión occidental dun artista occidental. Por lo tanto, hai un intercambio cultural
nunca visto ata ese momento, que se traslada aos propios aficionados do manga e o anime. Sin embargo, cando chegamos a Xapón, eu tamén tiven a gran sorte de visitar Xapón nunha desas viaxes da nosa vida, como comentaba Miguel antes, posto que tiven a sorte de que cando me casei ca miña parella, bueno, pois tanto os meus amigos e amigas, bueno, pois nos regalaron unha viaxe a Xapón e un ten unha imaxe moi idealizada de determinadas cidades, e sin embargo, cando un chega ali, resulta que o que un pensaba, o que un vía nos documentales, nas guías editadas, o que vía nas series de televisión, nos mangas, nos animes, resulta que hai unha parte que ten certa verdade e outra parte que se escapa do noso entendemento. A moda, o estilo de vestir, a capacidade de adoptar un produto foráneo, adaptalo, facelo seu, renovalo, e que se transforme nun novo produto que non ten nada que ver con aquel que chegou a eles, ademais para o propio consumo xaponés, porque eles son un país moi pechado, guetizado, que non exportan, ou polo menos non son eles os que queren exportar ou importar os produtos a Occidente. Levan un estilo de vida que baila entre as novas tecnoloxías, a tradición. Eu sempre recordo camiñar por un barrio moi popular en Xapón como Shinjuku, rodeado de grandes rañaceos, e de repente aparecer nunha estreita rúa con vegetación, con un pequeno río surcando a rúa, ese ruido constante das langostas, das cigarras, que tanto nos recordan a algúns dos animes máis famosos, cando están en plena natureza, ese mundo contemplativo, pero na propia cidade, no meollo da nova tecnoloxía, con un Buda no centro e un rañaceos xusto detrás. Eso creo que para min foi un impacto moi grande, atoparme con esa dualidade entre o Xapón tradicional e o Xapón tecnolóxico. Por suposto, o Xapón otaku ten infinidade de formas e de elementos nos cales un aficionado ao manga ou anime, ou non aficionado, ou simplemente unha persona interesada por descubrir ese mundo, que ao mellor non é aficionado, decide visitar eses lugares icónicos e peregrinar a eses puntos chave, como pode ser unha escultura de Astro Boy, personaxe clásico de Osamu Tezuka, denominado o dios do manga. Ao mesmo tempo, museos como o Museo do propio Tezuka. Nunha destas fotos podemos ver
tamén outro icono dun dos seus mangas que se chama Fénix. Logo, outra das fotos que podedes ver é outro museo dedicado ao mundo manga Gekiga, que é un manga que nace nos 60, 70 en contraposición co manga máis comercial, autores que logo foron recoñecidos a nivel mundial, e que bueno, pódense visitar originales, acetatos, tanto de anime como originais e bocetos de manga. Logo, cando houbo todo o boom dunha serie que xira en torno ao mundo dos robots, que en Xapón se chaman mechas ou mechas, con Evangelion, resulta que en Xapón existe unha ruta na cal se poden visitar os diferentes puntos nos que se desenrola ou se desenvolven as diferentes accións ao longo do propio manga e o anime. Algo moi curioso de Xapón é que os propios xaponeses influen no propio occidental para acudir a algúns dos seus icónicos centros de diversión. Por exemplo, os karaokes. A idea que temos nós de karaoke, ben sabemos que é, bueno, pois vas a un bar de copas, estás un pouco contento, e cando xa estás un pouco contento, pois dis, bueno, pois ahora xa non me importa cantar porque estou solto, porque o estou pasando ben. Sin embargo, en Xapón é algo diferente, é un punto de encontro entre amigos, é máis que o feito de cantar, que obviamente tamén se canta, é un punto de encontro para que tanto a xente nova como os grupos de amigos, familiares, poidan ter un punto no cal se sinten liberados desa carga de traballo, desa carga tan forte que sufren ao longo da semana, porque, como ben sabedes, o 90% dos traballadores, e digo ben traballadores, non traballadoras, digo traballadores, chamanlles salarimans, é dicir, homes que viven por e para o traballo e para a empresa, algo que se ve moi ben reflectido en mangas e animes como, por exemplo, Shin-chan, que mostra a realidade dunha familia de clase media xaponesa. Por outra parte, a parte máis, digamos, rara, bizarra, poderían ser os maid cafés. Que son os maid cafés? Bueno, pois son restaurantes, cafeterías nas cales unhas rapazas vestidas de sirventas bueno, pois danche un espectáculo no cal ti eres o protagonista e incluso se chega a que as propias sirventas, por chamarlas de alguna maneira, che dean de comer susto na boca. É dicir, o que facemos cos nosos fillos cando son pequenos, de aí va el avión con a cucharita, bueno, pois eso mesmo o fan as traballadoras dos maid café. Decir que a realidade que vemos dos maid cafés, tanto en documentales como en mangas e animes, non se corresponde coa realidade. É dicir, cando un vai por unha rúa
de calquera cidade de Xapón pode observar como diante dos cafés as propias traballadoras, que soen ser rapazas que xiran en torno aos 16 aos 18 ou 20 anos, normalmente universitarias ou rapazas que están na preparatoria para a universidade, están vestidas de forma rechamante, pero con un cartel colgado do pescozo que pon traducción literaria: fotos no, por favor, porque as condicións de traballo que teñen estas rapazas é realmente deleznable. Por eso, cando fun a Xapón, non quixen entrar en ningún café. Ignoro si os que estades hoxe aquí estivestedes en Xapón e entrastedes e disfrutastedes deste tipo de restaurantes. Eu, en concreto, non contribuiría a este tipo de economía no cal as rapazas se ven sometidas a unha carga de traballo precaria, económica e socialmente mal vista polos propios xaponeses. Sin embargo, en contraposición a esto, podemos ver que en Kioto está o gran museo nacional dedicado ao manga, no cal teñen, bueno, pois mangas dende os anos 30, con ese manga primisenio editado en revistas que hoxe en día casi están xa esquecidas por moitos dos aficionados ao manga ou anime, pasando por revistas de gran popularidade como Revista Garo. Pódense ler mangas antigos, actuais, vaise renovando a propia biblioteca, pódense ver diferentes vídeos, vidas de autores e autoras. É un lugar, digamos que sacrosanto, por decirlo de alguna maneira, en Kioto e en todo Xapón, que calqueira aficionado ao manga e ao anime debería visitar. Non só aficionados ao manga e ao anime, sino a calqueira persona que lle guste o mundo da propia arte, porque, como ben sabemos, o mundo da arte, o cómic e o manga xa forman parte activa dese mundo, e de feito xa lle chaman a novena arte, non? Por lo tanto, é un lugar de peregrinaxe que se recomendaría visitar cando un está en Kioto. Volvendo ao mundo bizarro dese Xapón, podemos toparnos con bares e restaurantes como son os Cat Café. Que son os Cat Café? Bueno, pois normalmente son cafeterías nas que ti vas a tomar un café e durante media hora, unha hora, hora e media, ti podes adoptar un gato e estar xogando con el mentres tomas unha guioza ou tomas un té xeado de melocotón ou unha cervexa. Outra das, ainda que non apreza aquí a imaxe, outra das bizarradas que ali non o é tanto, sino que para nós si o é, son os hoteles cápsula. É dicir, hotéis nos cales digamos que estás como nun habitáculo do tamaño dun nicho, cunha televisión para aqueles e aquelas personas que se lles fai tarde
non poden coller o tren ou o metro para as súas casas e deciden quedarse nestes hotéis simplemente para dormir e levantarse para o día seguinte para ir a traballar. A continuación ides a ver un vídeo sobre ese Xapón, tan visual, sobre ese Tokio que nos fai querer ir hacia allí. En definitiva, ese Xapón quixera en torno entre o tradicional e o tecnolóxico, como comentábamos antes. Como vedes, ao fondo está a Torre de Tokio. A natureza de Xapón como alma poética, o cruce de Shibuya que comentábamos antes. É unha verdadeira locura esta visión tan impresionante. Quita respiración. E por suposto o cosplay que comeza en Xapón e se difunde por todo o mundo. É algo que os aficionados ao manga, ao anime, aos videoxogos teñen moi presente cando un vai a Xapón, querer visitar eses lugares, esas convencións das que despois falaremos. Como podedes observar, nestes vídeos soen aparecer rapazas por esa extrema hipersexualización e machismo que sigue existindo a día de hoxe en certos mangas e animes. Aquí podedes ver unha das librerías máis famosas de venta de manga e merchandising de Xapón, que é a librería Mandarake, que, se non me equivoco, hai 3 librerías en Tokio, na cal se pode atopar, bueno, pois desde artbooks, acetatos, figuras, mangas, libros sobre autores e autoras, revistas do mundo do manga, do anime, do mundo do cosplay, en definitiva, todo que un otaku ou unha otaku desexa atopar. Por suposto, ten varias plantas, cada unha dedicada a un tipo de estrato de cliente determinado.
E aquí tedes un pequeno exemplo do que son os Made Café. Por suposto, cortei as partes máis Bueno, eu non sei que opinará Miguel acerca deste mundo dos Mead Café, dos Cat Café, ese mundo que atrae tanto aos aficionados otakus e que sin embargo a algúns de nós nos parecen en certa medida cousas de outro mundo, non? Bueno, en primeiro lugar, a min prodúceme sorpresa, ¿no? Porque é un mundo que me resulta alleo, ¿no? Pero supoño, por un lado, que hai que ter en conta un certo relativismo cultural e logo, por outro lado, tamén hai que ter en conta que existe o que se chama dark tourism, ¿no? O turismo oscuro, ¿no? É dicir, os lados máis oscuros do ser humano existen, ¿no? E hai moitos tipos de turismo que non son éticos e que non son, desde o meu punto de vista, válidos, ¿no? Non coñezo suficientemente estes tipos de establecimentos, pero, bueno, en principio non me parece que a miña visión poida ser moi favorable, ¿no? En todo caso, xa digo, hai moitos turismos así, ¿no? É dicir, se empezamos a ver as cifras que moven determinados tipos de turismo no mundo, pois sí que nos atopamos con que se move moito diñeiro con aspectos que non sempre son éticos nin desexables, ¿no? Bueno, un tema delicado. Sí, un deles podría ser, por poñer un exemplo así moi coñecido, pois podría ser a casa de atrás de Ana Frank, non? Sería, por exemplo, un exemplo de ata que punto ético, aínda que ben é certo que é unha fundación a que ten a custodia desta casa, ata que punto ético vender o sufrimento dunha persona. Sí, a ver, ese debate sempre existe, ¿no? Por exemplo, xente que vai a Auschwitz e saca selfies rindo, ¿no? É dicir, bueno, ou por exemplo, cando estaba en plena erupción o volcán da Palma, había xente que iba ali a velo, ¿no? Desde, decir, co objetivo de sacarse fotos co volcán, ¿no? Bueno, cando realmente seguramente había que dedicarse a un tema máis de axuda e de non bloquear as comunicacións para que se pudese xestionar ben a catástrofe, ¿no? Entón o ser humano sempre ten esa vertente, eu creo, sórdida, ¿no? Ou, bueno, sí, por decirlo de algún xeito, ¿no? Evidentemente, a mí me parece que aquí hai unha componente de explotación grande, ¿no? E despois do que dixo David aínda, pois dada a idade das camareiras, digamos, pois tamén, ¿no? Entón, bueno, para min me parece un pouco, eu creo que prescindible, ¿no? Que creo que podemos prescindir diso, pero evidentemente en calquera manifestación humana sempre hai un lado para o sórdido ou para o, bueno, pues, inconfesable tamén, ¿no? Bueno, seguindo un pouco co mundo otaku, a mí gustaríame dar unhas pequenas pautas de
cal é o significado do propio termo otaku, non? Bueno, pois este termo defínese para aquelas persoas que son que consumen de forma compulsiva produtos relacionados co mundo do manga, co mundo do anime, co mundo dos videoxogos. Este significado acontece e aparece no ano 94, non? Bueno, non sei por que razón aparece primeiro aparecía primeiro unha diapositiva que non era a correcta. Bueno, no 1983 é cando realmente nace o concepto de otaku. Nace nunha revista que se chama Manga Bukanko, como término para aquelas persoas que sinten unha desaforada afición ao manga e ao anime. Posteriormente, no ano 89, xurde un certo medo en Xapón aos otakus. Digo medo porque nese ano precisamente no que se estrea o manga Akira, aparece o denominado asesino otaku, Tatsuyo Miyazaki, e os habitantes obviamente tiñan moito medo de cruzarse con estes aficionados ao mundo do manga e do anime. Posteriormente, 3 anos despois, coa aparición e co boom internacional de animes como La tumba de las luciérnagas de Hayao Miyazaki, ou Akira de Kazuhiro Otomo, ou Dragon Ball de Akira Toriyama, comeza a haber un auxe non só en Xapón, sino tamén na propia Europa, en Estados Unidos. Comezase a comprar licencias en Italia, en Francia, en Estados Unidos, en España, da man de Planeta de Agostini. Todos recordamos comprar por 150 pesetas aqueles comic books de grapa de Dragon Ball ou de Alita Ángel de Combate. Crece exponencialmente en todo o mundo e non só en Xapón, ande que eles non se dan conta da tremenda repercusión que está tendo a cultura otaku en Occidente. Como decía antes, no ano 94 o significado xa comeza a ter ese carácter de aficionado exacerbado pola compra compulsiva e consumista de calquer tipo de produto de anime, manga, videoxogos. No ano 96 propicia que ese gusto polo manga, o anime, dos videoxogos, algunhas persoas decidan disfrazarse dos seus personaxes favoritos. De feito, cosplay é unha mezcla de cross and play, que é xogar cos digamos que cos roles, non? Cos roles. De feito, a xente que fai cosplay non só se disfraza, sino que adopta o propio rol da personaxe que está da cal está disfrazada e interpreta o seu papel como se fose esa personaxe. No 2002 xa é a expansión total. O termo otaku
xa está en todo o mundo, en boca de todos e todas as persoas, coñezan ou non coñezan o mundo do manga e o anime, e polo tanto con el tamén ven, sobre todo en Occidente, ese certo escepticismo hacia aquelas persoas que comulgan non só co termo, sino coa forma de vida do propio otaku. Como falábamos antes, existe o viaxeiro e o turista. O viaxeiro é moi diferente ao turista. O viaxeiro casi fai unha peregrinaxe a aqueles sitios que máis interesan, apartando aqueles outros sitios que sí son interesantes para o resto dos visitantes de Xapón, pero que para eles non ten sentido, porque o que máis lles interesa son as referencias e os lugares onde se desenrolan as películas, os mangas, os animes. Temos varios exemplos moi cercanos. Por exemplo, temos Your Name, que durante a súa saída en cines foi un hito tremendo. Calquera das películas do seu director son visitados por peregrinos e viaxantes otakus de todo o mundo. Bueno, como podedes observar, hai unha escena en Your Name na cal se atopan dúas persoas nunha escaleira, e entonces a xente fai peregrinaxe a esa escaleira para poder sacarse fotos como se fosen eses personaxes, non? Ou no zoolóxico de Tokio, no cal, bueno, pois ese campo de nenúfares que se estende polo lago é moi característico e é moi frecuentado polos aficionados ao manga e ao anime, porque saen infinidade deles, non? A continuación ides a ver un vídeo no cal se mostran eses lugares de peregrinaxe no que os viaxantes occidentais viaxan a Xapón para poder velos e para poder interactuar neles. Winter city side, crystal bits of snowflakes all around my head in the wind. I know. Como podes observar, a imaxe da esquerda é a imaxe do anime e a da dereita é a imaxe real da localización real. Now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Time, big in Japan.
podedes observar, este é o manga 20th Century Boys, no cal, bueno, pois podese observar a Torre do Sol, que foi construída para a Expo de Osaka do ano 1969, se non me equivoco, na cal se pode observar como a través da historia se van contando acontecementos apocalípticos a través da propia escultura, que ademais é un icono en Xapón. Aquí temos un anime que se chama Higurashi no Naku Koroni, é un paraxe precioso, como podes observar é prácticamente idéntico ao real ao anime. E por suposto el Jardín de las Palabras, que é xusto en Naito, xusto en Kioto. Bueno, en definitiva, como mencionábamos antes, hai os dores vivencias para os turistas no Xapón otaku. Por un lado, como víamos antes, temos as librerías como Mandarake, na cal podes atopar calquer tipo de produto relacionado co manga, co anime, cos videoxogos. Temos os maid cafés, que son a parte, digamos, máis extravagante dese Xapón underground. Os karaokes, que como ben dicíamos antes, son lugares de encontro nos cales os amigos e amigas, os familiares poden ter un momento distendido e ao mesmo tempo tomar unha cerveza, un cóctel e cantar de forma divertida e pasar un bo anaco, un bo rato despois dunha semana dura de traballo. Cabe señalar, como decíamos antes, que outro lugar de peregrinaxe por parte dos viaxeiros, tamén de turistas, son o Museo Ghibli, no cal podemos atopar diferentes atraccións, esculturas orixinais, tanto de o seu dono, Hayao Miyazaki, que ademais é o director de moitas das súas películas, o Museo do Manga de Kyoto ou o Museo de Tezuka, que, como decíamos antes, está considerado xa non só en Xapón, senón tamén en Occidente como o deus do manga. Pero Xapón é un sitio raro, porque ao contrario do que pasa aquí, que lle dedicamos esculturas a personaxes reales. Aquí en Coruña temos un exemplo en pleno centro da cidade, nos cantóns, bueno, pois no que hai esculturas de grandes literatos e literatas. En Xapón teñamos en conta que o seu PIB vive en gran parte da venta do manga e do anime, e polo tanto podemos atoparnos con cousas como son esculturas a personaxes anime. Tedes ao Capitán Harlock, que é un personaxe dos anos 70, personaxes máis actuais como son Ataque aos Titáns, que tivo unha repercusión a nivel internacional, non só en Xapón, estratosférica. Non só, ademais, se construíron as propias esculturas, sino que ademais se fixo o muro que aparece no propio manga e no anime, e, por suposto, un dos grandes iconos do manga e do anime xaponés, que é o Detective Conan, que, digamos, que é un personaxe ao máis puro estilo Sherlock Holmes. Pero en Xapón a xente non só vai a visitar os museos, as esculturas, os maid cafés, sino que ademais vai a visitar convencións de todo tipo e en calquer sitio. Como podemos observar, a máis famosa de todas as convencións seguramente sexa o Comiket, que se fai en Tokio,
e que acuden durante os 3 días que se fai, bueno, pois infinidade de personas, xa non só xaponeses, sino occidentais, en busca de rarezas, de figuras, de merchandising, de autores que non están editados por editoriais, pero que sí están facendo os seus propios fanzines, que en Xapón se chama doujinshis. Outra das grandes convencións que se fan é o World Cosplay de Nagoya, nas que se reúnen cosplayers de todo o mundo, representantes que gañaron convencións nos seus países e que compiten para gañar o premio ao mellor cosplay tanto individual como grupal de todo o mundo, e isto faise en Nagoya no World Cosplay. Por último, o Jam Festa, que é unha que se fai en Chiba, unha cidade cercana a Xapón, entre Kyoto e Xapón. A Jam Festa é unha convención organizada pola Shonen Jump, que é unha revista moi coñecida, que edita bueno, pois, os grandes shonens tanto da nosa infancia como os shonens máis actuales, como poden ser Dragon Ball, One Piece, Ataque a los Titanes, Fullmetal Alchemist, etc, etc, etc. Non me gustaría terminar esta parte da visita ao mundo otaku, ao mundo da cultura popular xaponesa, sen olvidarnos de que en Xapón hai infinidade de esculturas, como mencionábamos antes, pero unha sobresae entre todas, e é a escultura de Godzilla, que se atopa no barrio de Shinjuku, en Tokio, e que pertence a un dos grandes hoteles da cidade, un 5 estrelas. Ahora mismo non recordo o nome do hotel, pero sí é certo que se ve dende lonxe pola magnitude que ten esta escultura. Para terminar, gustaríame sinalar que, como decía antes, ser otaku en Xapón e ser otaku en Europa ou en Estados Unidos é ben diferente. O termo otaku en Occidente está moi pervertido. Normalmente chamaselle otaku a calquera persona que ve manga e anime de forma regular e que compra pois algún que outro videoxogo, unha figura, os tomos manga ou unha colección anime, pero non hai unha verdadeira obsesión. Hombre, supoño que entre tantos otakus ou entre comillas otakus occidentais sempre hai algún fanático consumista que se funde os cartos en todo o que teña que ver co seu ocio e fai desto a súa forma de vida. Sin embargo, en Xapón os otakus teñen non só a pasión, sino a forma de vida en forma de consumo total destes artigos e rarezas que teñen que ver co manga, co anime, co videoxogo, co cosplay, e polo tanto digamos que hai que diferenciar entre ser otaku, que realmente aquí poderíamos dicir que seríamos os frikis do manga e o anime e os videoxogos, cando en Xapón serías otaku de verdade. Non sei se Miguel quere aportar algo acerca
deste último que acabo de comentar. Sí, bueno, nada, simplemente quero reiterar o agradecemento por participar nesta sesión de hoxe. Bueno, a miña idea é que tamén este achegamento a todos estes fenómenos ten que ser claramente pluridisciplinar, ¿no? Como xeógrafo sí que teño cousas que dicir, pero creo que tamén sociólogos, antropólogos, psicólogos, historiadores, bueno, un grande abano digamos, de áreas de coñecemento poderían aportar moitas cousas aquí, non? Porque, sen dúbida, estamos ante unha das manifestacións máis claras da cultura contemporánea, non? De feito, creo que se pode decir que Xapón, tanto Xapón como Estados Unidos, probablemente sexan os dous países que máis aportacións fan a cultura contemporánea actual, non? Polo tanto, pois, bueno, son dúas cousas distintas. Estados Unidos é unha cultura de masas urbana moito máis masiva, Xapón é algo máis minoritario, pero indudablemente son dous dos países que máis tendencias culturais irradian, non? E nada máis, pola miña parte, agradezo de novo a David. No, agradezo eu tamén a Miguel por achegarse a este ciclo de ponencias sobre manga, anime, cultura xaponesa. Bueno, como fago con todos os ponentes, gustaríame agasallalo con un pequeno con unha pequena mostra de agradecemento que espero sexa do seu agrado. Moitas gracias. Moitas grazas. Moitas grazas, David. Nada, a ti por vir e por bueno, pois por achegarnos este punto de vista tan diferente acerca do turismo, do orientalismo, dende unha visión máis académica e que habería que afondar máis nela en próximas ocasións. Nada, sen máis, moitas gracias a todos e a todas por asistir ao Bunka no Tomodachi de hoxe, dedicado ao turismo otaku. Recordarvos que durante a Semana Santa non haberá ponencia. A próxima será o día 22 deste mes, con Pablo Pizarro dando unha charla sobre as similitudes entre a cociña galega e a xaponesa. Decirvos tamén que ese mesmo día, ao rematar a propia ponencia de Pablo Pizarro, haberá unha cata, co cual anímovos a todas e a todos a acudir e disfrutar non só da charla, sino dun bo anaco de empanada e un bo viño mencía, o sea que o que se tercie. Bueno, pois damos por terminada esta sesión de hoxe. Moitas gracias a